Entre dúas terras. Bo día, boa tarde e boa noite a quen nos escoite. Xa queda como a miña presentación. Aquí o capítulo número 12 de Entre dúas terras, o vosso podcast favorito desas 5 personas que nos escoitades. Pero bueno, Que 5? Temos 35 suscriptores 35 ahora, suscriptores. 35. Eu cas multicuentas xa teño 10, máis ou menos. Xa son 10. 50. Son os xocas cas multicuentas. Bueno, pois eso, eu estou aquí acompañado de, como non, vou imitar a Carlos, o inigualable, o fenómeno, o rei da guitarra, o máster da composición en galego, Claro, pero o ti estás dicindo máster do mentiras. Jack Daniels tamén. Antaño, Oye, ahora xa non. Ahora é de un vodka. alcohólico. No, pero para... Contextualizar. Cortemos esta parte, veña, va. Nah. Carlos Cernadas, que tal, Carlos, hombre? Como vai iso? Moi ben, hombre, moi ben. Moi ben xa. Dame a sensación de que fai tempo que non gravamos. Sí, a verdade é que para a xente pasará unha semana, pero para nós pasa mes e medio que o mirei. De Venga, feito, este capítulo vai ser o máis, salvo quitando o Martín Kodax, este capítulo estamos grabando o viernes 31 de maio e ídelo ver o domingo 2 de xuño, o sea, nada. De feito, podo dicir, onte xogou o Madrid a final da Champions. Bueno, pois... Pero non vou dicir que ganou a súa décimo... Predición. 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 Madrid 7. No, 7 igual son poucos. Predicción, veña, vamos a botar unha predicción. É un podcast de música, pero va, total, por dar un resultado unha final. Madrid 4, Carrusel Deportivo. Borussia 1. Vale. E son antimadridista, teño que dicir, Agora temos 4 suscriptores menos. Xa. Bueno, ou o mellor ganas. Eu non son nin antimadridista nin tal porque fai xa anos que non estou moi ao tanto do fútbol. Así que eu, como ti dis que vai ganar o Madrid, pois eu digo que ganan os outros. Eu digo 1-0. Para Perde o Borussia. Madrid. Sí. É que eu, mira, comentaba yo outro día a un amigo, eu son do Borussia desde que nasín, na verdad. Mira, é que cando, mira, meu pai era do Barça cerrado, por iso daí o meu antimadridismo, pero eu realmente collía os chupetes sempre amarillos e negros, e bueno, o sea, tiñas que ver. De feito, O que sea, si é ti medio non amarillo porque dixen que era un can medio amarillo. Non había amarillo e negro, si non... Bueno, Ken si é bastante amarillo. Pues ser un Por é un color así bonito como de canela clara con tonos así blancos. De que coño estamos falando ahora? Eso, disfrutade do fútbol, pero nós non sabemos como quedaron, entonces eso. Vale. Pois eso, hoxe Que me traes hoxe? é que acabouse este podcast de ser así tan family friendly, o sea, non. Eu hoxe traio un tema moi lúgubre. Vamos falar do oscurismo. Vamos poñer en modo Iker Jiménez. E quero que me respondas a unha pregunta, Coño. Carlos. Quero que me respondas a unha pregunta. Os que Fai che nos falta estades- banda sonora? Se che fai falta banda sonora, teño que estar aí ao lado. Colla a guitarra. Colla. De cá. Colla porque isto, bueno. A pregunta tamén é para os nosos e as nosas ointes. Así que, si sabes a resposta, deixa 2 segundos aí de margen. Temos aí a Kensi que tamén ven para aquí a ver, a escoitar. Que teñen en común Jimi Hendrix, Kurt Cobain, Sí. Sí. Janis Joplin, Vale. Brian Jones? Xa sei por onde vas. Vale. Que teñen en común? Vale. Esto te llega un... Que son músicos. Que lo eran. Están más muertos que mi tatarabuela. Pero tesme que especificar máis, non é iso o que teñen en común. Vale, que morreron cando tiñan 27 anos, ¿no? Efectivamente, correcto.
toda esa xente e algunha máis que repasaremos hoxe neste podcast lúgubre sobre a morte aos 27 anos, Me gusta. será o temario do día de hoxe. Me Sin máis gusta la dilación, muerte. xa vamos a empezar. Vamos ir por orden cronolóxica. Para que non o sepa, o Club dos 27, vulgarmente chamado, bueno, xa oficialmente chamado, trata, para que non o sepa, porque ao mellor hai un montón de xente que o sabe xa, porque é bastante coñecida a fama esta que hai. Pero son músicos que, ademais, casi todos con moitísimo renombre, que morreron todos aos 27 anos. Parece que como que hai unha maldición aí, que iban para estrellas ou xa estaban sendo estrellas e estrellaronse. Bueno, eso é un pouco así, Nunca pero- mellor dito, nunca mellor Eso, dito. sí, Estrellas estrelladas. Eso. Estrella, por certo, páganos. Entón, vamos ir co primeiro xa. Teño aquí preparado para non andar a divagar mentre presentamos cousas. Vouche poñer o primeiro tema, que foi a primeira persona así relevante que morreu. Ui, que temos isto diante. Desde o Club dos 27. O Desde o primeiro Club do dos Club 27. dos 27, dis. Sí, que foi Hostia, Brian podíasme Jones. haber preguntado se adivinaba. No, pues non o hubiera adivinado. Brian Jones, entonces. Brian Jones, sí. Multiinstrumentista. Vámoslo ver agora tocar un instrumento moi raro. Pode decir unha cousa a borde? Di. Xa que o Family Friendly se vai ao carallo. Cando se di que que é multiinstrumentista, normalmente eu identifico unha persona que non tocaba ningún instrumento. Efectivamente, sí, eu identifico así, normalmente. É multiinstrumentista, o sea, que toca 3 acordes na guitarra, toca no baixo os mesmos 3 acordes, pero solo a nota grave. Despois no piano toca pues la bamba e despois na batería pues bueno, é darlle golpes a un pau, o sea, a batería non son músicos. Xa. E volvemos a cero suscriptores. Bueno, non sei cantos baterías temos suscritos. Igual non. Nada, non sei. Perdona, continúa. Nada, continúo, nada. Nada, Brian Jones, eso, para que non o conosa, dos Rolling Stones, grupo que me encanta. No odio a este grupo, non me gusta ninguna canción. Seleccionei a única que me gusta porque ten unha versión de M-Clan e justa unha versión de M-Clan. Non me gustan os Rolling. Hostia, pero este podcast xa se avecina turbulento, Tormenta. Acabas de decir que non che gusta nada os Rolling Stones. No. Nada. Non me gusta que ademais hai un xénero bastante coñecido que é Stoner. É un grupo Stoner. E hai algún grupo Stoner que me encanta, pero dixo, no, pero si estes son moito mellor que os Stones. Pero bueno, non vamos a divagar sobre os Stones. Bueno, vou poñer esta canción para quitarme do medio. Dale Brian caña Jones, a Mackenzie nos comentarios. Crucificade a Mackenzie nos comentarios. Que Dale corra a sangre. Nada, dicir que vamos dar un breve dato sobre el, que é, vou dar uns breves datos sobre a xente da que vou falar hoxe, que é a primeira morte aos 27 no 1969, 65, que foi no 69, a canción é do 65. No 69 foi cando morreu. A priori, porque daquela non é que as autopsias foran unha maravilla, foi por un afogamento no seu propio vómito, perdón polas palabras, pero acostumbrádevos porque este podcast vai ser así, por as drogas, polas drogas en xeral. Fundador do Rolling Stones. Bueno, vou poñer esta canción. Fixen unha selección das que me gustan a min, e pois Carlos, si quere, pois dá a súa opinión sobre outros temas que lle gusten e tal. Vamos alá. Painted Black. Bueno, teño que decir que si non me equivoco, esa causa de morte creo que se vai repetir. Dicir que tamén seleccionei todo directos para que non tengamos problemas co copyright. Ese é I see my retro and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer clothes. I have to turn my head until my darkness goes. I see her
mola esta canción. painted black. Sí, me encanta. With flowers and my love hope never to come back. I see people turn their heads and quickly look away. Like a newborn baby, it just happens every day. Bueno, vámonos a deixar hasta aí, Yeah, porque senón a non mí vai dar mólame. tempo. Mólame este tema moito, está guai o hook este da canción. Vale, e dentro do vídeo, cal sería o difunto, entonces? O que tocaba ese instrumento tan raro, o rubiño este que tocaba o instrumento... O sitar ese. Bueno, que non sei se é... Ahora non quero... Momento, ese momento, señor. pero... Sí, momento... Bueno, ese señor, os que nos están escoitando non ven a ese señor. Pero Mackenzie está nun vídeo señalando a un tipo vestido de blanco, pernas cruzadas, sentado e, bueno, tocando que creo que é un sitar, pero sei que hai un instrumento... Momento pedante. Sei que é un instrumento da India que é... Se parece o sitar, pero non é exactamente o sitar e é como así máis fancy, como se chamaba... Non me acordo, xa me virá. Se me ven, venme. E se non, pois nada. Unha cousa que parece un sitar. Hostia, que che iba a decir? Nada, foi se molla. Nada, eso. Continúa, por favor. Pois nada, continúo. Eso, decir que, bueno, esta canción sí, que non me... O sea, justame, e ao mellor, se escoitara máis ao Rolling, pero é que todos os singles que se conocen do Rolling son... Non me gustan, o sea, son... Tal. Un popular opinion, xa sabedes. Buf, te van a dar por pelo. Bueno, vamos pasar xa ao seguinte, porque xa que falamos así de difuntos, pois non vamos a pararnos moito. Non vai a ser que alguén empece a chorar. O seguinte é, bueno, unha estrella. Temos falado del xa neste podcast algunha vez. A ver si sabe Carlos quen é. Morreu un ano despois que Brian Jones, en 1970, de asfixia por un enfisema pulmonar. Pero botaronlle a culpa ás drogas. Pero tiña un enfisema pulmonar nunha autopsia que de 6 meses despois ou así descubriron eso. Pues aquí sí. revelarei eu causas de morte que moita xente non pensa, o sea, que seguro que teñen na cabeza outra cousa. Pero estou me informando, este podcast está preparado. Preparado pola Wikipedia, ademais, o sea, vamos. Excelente fuente de información referencia, pero pensei que, home, me imaginaba que o siguiente que dirías sería Jimi Hendrix, pero eu pensaba que Jimi Hendrix morreu no 69. E creo que morreu tamén de bueno, afogarse en su propia... Sí, bueno, vale. Sí, foi por eso. Pero é máis é Jimi Hendrix, acertastes. É Jimi Hendrix. Pero vale, pero que tiño... Pero non morreu por un enfisema pulmonar. Sí, depois descubreuse. Tiña un enfisema pulmonar, pero botaronlle a culpa a eso. Porque como que a dosis que tiña non era suficiente como para provocar todo eso, non sei. Wikipedia, non sei. Obviamente xa sabemos que estou sarcástico, a Wikipedia non é fuente de nada, xente. Se mirades, se vos doi un dedo, sempre vai acabar que te descanser e cosas así. O sea, non mirar a Wikipedia, por favor. Pero eso, vou poñer o meu tema favorito de Jimi Hendrix. Carlos é super fan de Jimi Hendrix, eu non. Eu volvíme máis fan ao longo dos anos. Ao principio non era tan fan, pero pasoume como cos Beatles, que cos anos empecé a apreciar, o sea, pero moitísimo. Os Beatles pasoume así, pero eso son... O sea, gustan os Beatles, pero... A ver, sorpréndeme, a ver, cal é o tema que... Bueno, xa chuvin tocar a ti algunha vez, así que non te vas a sorprender moito. Vale. Aí vai. A ver, que nervios. Por supuesto. Jimi Hendrix, guitarrista excelso.
creatures that make an island. I'm raised under the banner. Yeah, baby. But I'm a good child. Lord, oh, I'm a good child, man. Bueno, vou no deixar aquí porque un solo de Jimi Hendrix nunca se sabe cando acaba. Non lle Sí. quería cortar o solo, pero igual dura 7 minutos. Entón, vamos a deixar aquí. Un par de Increíble cousas que quero calidad do comentar. vídeo. Increíble calidad do vídeo. Nos anos que eran, porque non nos anos 60. Estou seguro de que está editado e tal, pero mi má, bestial. Que non poida ver, os que nos estés Sí, escoitando en iVoox. igual está restaurado, non sei, Sí, está fijo que está restaurado. Pero un par de cousas que quería comentar. Unha, primeiro, me mola ver a toda a peña aí co rock este tal sentada así todos hipiescos e despois había dos fulanos, un tipo aí dándolo todo ao principio super de ácido hasta arriba. De ácido de Coca-Cola, non sei, pero de algo. Xa. Que che iba a decir? Eu lin por aí, hai moita leyenda sobre esta canción porque é Voodoo Child e supón que Jimi Hendrix se lle aparece un neno e non sei que, como era o rollo? Bueno, unha cousa así desta así como moi rollo supernatural. Pero bueno, o feito é que bueno, non sei, ao mellor son as dúas cousas compatibles, pero o feito é que Jimi Hendrix era ateo. Entón non sei eu hasta que punto esa leyenda pode ser compatible con unha persona que se consideraba ateo. Pero bueno, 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 pues igual. eu conozo un amigo que comeu unha seta se veu a Virgen de Guadalupe, non che dixo máis. me Era cago ateo en... tamén. Vamos a ver. Non dixen Ese que amigo. Ese amigo do que falas, que eu tamén coñezo, estaba influenciado por certo Perdón, se nos estás estímulo coitando, que perdone. orgánico. E eso tamén foi sobredimensionado, porque ese amigo dixo como medio de coña, medio de en serio, foi como foi como un viaxe astral. Un viaxe foi. Un viaxe foi. Un viaxe foi, sí. Vale, bueno, estáme gustando esta sección. Sabes o que pensei? Que esta sección era perfecta po Día dos Difuntos. Sí, pero queda moito. No, mira, Claro. vou confesar unha cousa. Tiña preparado outro tema, pero non estou suficientemente confiado para sacar ese tema. Pero algún día sacarei, non? Porque creo que pode dar xojo. O que pasa é que, bueno... Bueno, vamos pasar ao siguiente, que foi o mismo ano. E foi, bueno, a siguiente. Que foi unha amiga de Jimi Hendrix, ademais, pero que tamén era unha estrella xa neses momentos. Rollo hippie, sabes a que me refiero? JJ? Yes. Que J é do Club 27, de momento é o Club da J, porque Brian Jones, Jimi Hendrix, e a seguinte xa é JJ directamente, que é Dio ti, porque xa o sabes. Janis Joplin. Janis Joplin. Reconoso que sempre pensei que non me gustaba, pero hoxe repasando para facer o programa, escoitei unhas cuantas cancións dela en directo e flipei ca súa voz. Eu pensei que tiña na cabeza, e que me perdonen os amantes da música, tiña na cabeza que cantaba como un jato á xaneira, sabes? What? En serio, tiña ese recuerdo, non sei, igual la oín demasiado desfasada ou non sei, pero tiña ese recuerdo. Pero bueno, sin máis dilación vou poñer unha que máis me gustou das que escoitei, que bueno, xa a conocía, pero en directo e tal, sorprendemos o vos. Pero desta non comentaches de que morreu, xa que nos estamos... Verdad, poniendo certo, gráficos antes de darlle e- play. e Morreu morbosos. de sobredosis de heroína. Ah, sí? Sí.
A heroína, porque eu sabía que lle daba moito o alcohol. Creo que bebía Four Roses. Bueno, a xente que suele lo facer loco. eso, bueno, sobre todo se é músico, Oye, sí, pero- é un mezcladillo de todo, pero neste caso foi sobredosis de heroína. Ese comentario, por el contexto, clickbait aí, Clickbait. Sobre todo- Falamos sobre depois do todo título día do músico. capítulo. Vale. Welcome back home. You know she tell you. I know she told you that she loved you much, much more than I did. But I know she left you, and you swear that you just don't know why. But honey, you know that I'll always be around. If you ever want me, come on and cry, cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. Oh, honey, welcome back home. Bueno. Que? A verdade é que A mí mola, a mí mola. Sí, Sí. está sorprendeu-me para ben. Que como curiosidade morreu 2 semanas despois de Jimi Hendrix. E tiñan unha amistad bastante, bueno, eran Que no bastante- mismo ano. Sí, no mesmo ano, o sea, 2 semanas despois no mesmo ano, sí. Antes dixeches que Jimmy foi no 70. Estes dos Sí, foron no ela 70. tamén foi no 70, sí. Ah, non sei por que pensaba que era 69. Sí, 70. Nos 70, xa, spoiler, traio preparados, como diría, bueno, Morreu todo Dios. spoiler no, pero casi todos son dos 70. Tampouco queda moito, de feito en algún vamos pasar así por riba tal, pero bueno. Sin máis dilación, que o tempo apremia. O seguinte xa foi no 71. A ver se o adivinas. É un cantante No 71. dun grupo. Bon Scott. Ou é moi... Non, ou foi máis tarde. Bon No, foi Scott máis non é tarde. dese club. Ah, tamén o coño, pensaba. no, que el non tiña 27, joder. No. No. The Doors. Ah, claro, hombre, sí. Jim Morrison. Jim Morrison. Que morreu Con a J. sin autopsia, pero despois, o sea, a priori non lle fixeron autopsia e volveron a facer. O sea, volveron a facer. Non sei que pasou aí, miraron despois fixeron unha póstuma, bueno, póstumas son todas, non? Pero, perdón pola Bueno, vou cortar este cacho. No, Nada, aquí se non sei, cortará. leda Wikipedia. A ver, eu son ferreteiro, No, pero sobre sobredosis de heroína tamén. Sobredosis de heroína no ano 71. Vendedes heroína na ferretería? No. Bueno, a ver, hai veces que unha boa silicona é unha heroína. A mellor estás unha fuga de agua na casa ou así. Vale, bueno, voucho comprar. Ou bueno, voucho eu sei que o comprar. pegamento tamén dá un colocón que flipas. Sí, eso. Pero bueno, sin falar de ferretería, que a xente non lle gustou da ferretería. Vamos pasar a escoitar unha canción de The Doors que puxen unha que non me gusta porque todas, o sea, non me gusta ninguna. En serio? Pero na que podamos escoitar o vozarrón de Jim Morrison que si que o tiña, pero eso. A ver, Non me gusta The Doors. si queres falamos... Sobre Bueno, todo, esta melodía do principio é que é horrible para min. Uf. Pona... Sí, Hostia, estoy dando a play que non é. Mackenzie está me encantando porque hoxe... El colapso. Know that it would be untrue. Know that I would be a liar if I what to say to you. Girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to
to set the night on fire. Time to hesitate is through. No time to wallow in the mire. China we can only lose, and our love become a funeral pyre. Come on baby, light my fire. Come on baby, light my fire. I just set the night on. Yeah. Bueno, Vale, hasta déxame aí, comentar unha- xa déxame podo comentar- desmutear os auriculares. Déxame comentar algunha cousa, déxame Sí, sí, comentar claro. algo. Mira, está ben que puxer, a miña favorita é Break On Through. Break on through to the other side, break on Aburrido. through. Non che gusta esa? No, non me gusta ninguna, pero bueno. No, esa non me Non gusta. entendo. Vale, hoxe vouche dicir, A ver, se foran gallegos diría, a verdade é que está bastante ben. Está, Sí, o sea, claro. o que o fano é genial. eu creo que vaste labrar moitos enemigos hoxe, Bueno, O hai sea, que non che mollarse. gusta, os Rolling Stones, mal. The Doors, nada, todo mal. O sea, bueno, en fin. Que iba a decir? Bueno, a ver, Jim Morrison creo que xa incluso os propios compañeros sabían que non iba a vivir moito, porque teño entendido que o último disco, o sea, que eso era unha cousa dramática, que el, o sea, grabou cousas desde o váter directamente. O sea, porque estaba xa nun punto de adicción e tal moi mal. Esta canción que puxeches, joder, podía no podcast de sobre versións que son mellores que a original. Ti sabes quen é José Feliciano? Por supuesto. Falando de José Feliciano, temos un amigo que estáme, porque José Feliciano é sejo. José Feliciano, Sejo. Sí. Vale, pois temos un amigo común que está a dicirme que temos que facer un podcast sobre lisiados. E eu Sobre dixenlle que é lisiados. moralmente imposible. Un amigo así, cantante de ecos. Joder, xa sei que... Vale, o sea, Así que un no. podcast sobre músicos con discapacidades. Sí. Pero, Vale. ainda dicindo así, non quero facer ese podcast. Pero bueno, Eh, ben intentado. Xa, polo menos xa o nombrei aquí. A ver, buf. No. Nos poderíamos, porque temos pouca repercusión mediática aínda, pero claro, Para ter moita repercusión mediática, en plan Borja Escalona, por exemplo. a ver, si se fai con gusto, eu non vexo tampouco, quero dicir, bueno, vámoslo deixar. Vamos a deixar, sí, aí. sí. Pero, Sí, o que porque te decía, José... si ao final vamos a entrar en polémica sin facelo, pois xa é o peor que podemos facer. No, sí, este vai ser o podcast da polémica. O no? O mellor todo o mundo tamén está de acordo contigo que os dos eran unha mierda e que os Rolling Stones non valen nada e todas esas cosas. Pero José Feliciano ten moitas versións. En realidad non lle coñezo ningún original, seguro que están, pero el de The Doors fixo varias e Light My Fire a mí moleme máis a de José Feliciano que a de The Doors. Seguramente Non sei, sea ti moitísimo. nunca escoitaches? No. Vale, pues Pero chao. escoitarei. Ou creo que non sei. Pero en inglés canta. Sí. No, el fai versións, el ten versións de The Doors, ten versións de The Police tamén e tal, entón el fai no así ca guitarra, fai no co seu rollo así con este, bueno, es que non é bossa nova, claro, pero é este ritmo así, claro, latino. E a de Light My Fire está moi guai, o que fai a mí mola moito. Ten unha voz además moi particular o José Feliciano. Sí. Hai xente que non lle gusta, pero bueno, a ver, claro, unha voz diferente, pero a mí mólame, non sei aquel. A ver, a primeira vez que escoitei, que me acordo, ser pequeno e tal, pensei que era unha tía. Pensei que era unha voz de muller así, non sei. Bueno, non sei, me pareceu que era unha voz así de muller como, Xa. non sei, como madura. Ti escoitastes a LP?
No. Lost on You. No, a verdade que no. Sí, a canción escoitas el fijo que pasa que non te das conta. Pillas mellor totalmente. Mira. LP. Como LP o grupo. Sí. Hostia, estou na cagando. No, LP. É a persoa. Mira. É a persona. Vouche poñer, vamos facer un inciso neste podcast. A ver, Sí, hombre. Sí. When you get older, plainer, saner, when you remember all the danger we came from. Burning like embers, crawling tender, longing for the days of no surrender years ago. Then will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise our glass up to all the things I've lost on you. Oh, tell me I've been lost on you. Oh, just as you could cut me loose. Oh, everything I've lost on you is that lost on you. Oh, is that lost on Sí, sí, a ver, esta canción coñezo. Sí, sí. Claro, bueno, era para deixar acabar o Sí. estribillo. Nada, pois eso. Eu tamén me pasaba o mismo, non sabía se era unha unha- muller ou un home. sona- E non pola sona- apariencia, sino pola voz, porque pode parecer tal, entonces eso é un caso bastante, digo porque sei que moita xente lle pasou con esta canción, e non saber de quen é. Sí, sí. Ti sabes- que Sí, sí, a ver, como, perdona, dime. Ti sabes si é unha muller? Hombre, vindo vídeos sí, pero escoitando parece unha voz de muller, sí. No, é que é unha Bueno, muller. canta que te cagas. É unha Como? muller. É unha muller. Laura Cor- Pergolizzi. LP corta. Laura Pergolizzi. Corta. Xa, entón, claro, pero hai moitas persoas así que teñen unha voz que é como super neutra, ou, vale, aquí podes pensar, si, ten unha voz bastante feminina e tal, pero ti escoítela sin ver nada, bueno, que ao mellor vendo foi o que che confundeu, porque, bueno, eso, pode ter unha apariencia máis masculina, digamos, non sei, subjetivamente, refiérame. Estamos Para non entrar pasando en polémica, de é que estamos entrando en moitas estamos polémicas. pasando por un terreno moi pantanoso. Bueno, a seguinte persona en morrer foi vou enlazar a Jim Morrison xa, porque a Jim Morrison encontrouno fallecido a súa parexa, que era unha muller, e chamábase Pamela Courson. Ándale. A que non sabes de que morreu Pamela Courson? Porque, bueno, pues seguindo ca tradición, morreu afogada no seu propio vómito. No, pero non é o máis repetido aquí. O máis repetido aquí era unha sobredosis de heroína, e foi do que morreu. E a que non sabes a que edad morreu? Buah, empeza por 2 e acaba por 7. Sí, tío, é increíble. Pois, fíjate, e non morreu ese ano e eran da mesma edad e suicidouse ou tal. No. Morreu 3 anos despois, no 1974, era unha cantante, pero non era moi conocida. E morreu de sobredosis de heroína aos 27 anos tamén. Increíble. Bueno, estes datos que vos solto é que non se esperaba de ser, bueno, é increíble. Buah, É que a prepararse os programas se salen ofensas todo o tempo. Son como bloques de hormigón directos á patata, o sea, sí. Sí, tal. Como dices que se chamaba esta muchacha? Pamela Courson, Pamela Courson. E dis que era a parexa de Jim Morrison. Era unha cantante, polo que vin na Wikipedia, pero non non sei eso. Vale, o que pasa que, bueno, ela non era tampouco moi famosa, non? No, claro que non, nada famosa. Pero sí que Eu era non- cantante.
Bueno, ahora vou poñer... Solo quedan tres cousas. Dúas grandes. E difuntos. unha voulle dar o toque español. Aí. Só quedan 3 cousas e unha grande. Outra cousa fora de contexto que vamos, eso vai pa un xor. Bueno, mira, é mellor Quedan que borremos tres o podcast. cousas. No, Poden gravar a outra idea que tiña, a verdade. Bueno, da Estáme igual. encantando, Perdonados, estáme xente. Quedan Vos pensade tres que estamos cousas, borrachos. Non estamos tres borrachos, cousas, pero vos pensade unha que sí. grande, sí. Vale. Vou preparando ven hundindo aí. Bueno, nada. Dalle. Vas ter que seguir ti porque eu non podo contar. Bueno, vamos a ver. Que pouca seriedade. Baixamos a 15 suscriptores xa. Ese é o plan. Bueno, que non solo artistas estadounidenses, que a maioría son estadounidenses, morreron aos 27, sino que houve unha artista española, unha cantautora bastante conocida na súa época, que tamén morreu aos 27, e que se chama Cecilia. Igual moitos non a conocedes, pero estou seguro de que outros tantos sí. E vamos poñer a súa canción máis mítica, que ten moitas, ten, por exemplo, Mi querida España, e máis tiña outra que era... bueno, estou en blanco. Poñedos nos comentarios que teño unha que é super conocida. Pero bueno, vou poñer esta, que é Un ramito de violetas. E depois conto... Neste caso vou contar... Bueno, non, conto agora xa. Cecilia morreu nun accidente de tráfico. E cos españoles non temos nin glamour para iso, o sea, nada de drogas ni nada deso. A ver, eu vouche dicir, na miña sincera opinión, morrer afogado no teu propio vómito é o menos glamuroso que me pode imaginar, sabes? Pero parece que todo, se eres músico, tens que morrer de unha maneira así, sobredosis e tal, pero... Ela morreu nun accidente de tráfico. Sí, sona como máis dramático. E casualmente, bueno, ela morreu en Zamora, pero viña dun concierto de tocar en Vigo. Hostia. Viña de tocar en Vigo. E esa noite marcharon xa do concierto para ela máis os seus músicos. E marcharon para o seu lugar, que neste caso non mo preparei, non sei de que lugar era. Pero á altura de Zamora tuveron un accidente. Ela, polo que din os seus compañeiros que sobreviviron, iba dormida e morreu no acto. E tamén morreu a batería e sobreviviron os outros dous. Foi en 1976, así que vamos xa ca canción. Era feliz en su matrimonio, aunque su marido sí, era claro, el mismo demonio. Tenía el hombre un poco de mal genio y ella se quejaba de que nunca fue tierno. Desde hace ya más de 3 años recibe cartas de un extraño, cartas llenas de poesía que le han devuelto la alegría. ¿Quién le escribía versos? Dime quién era. ¿Quién le mandaba flores por primavera? ¿Quién cada 9 de noviembre, como siempre, sin tarjeta, O 9 de novembro é o meu cumple. mandaba un ramito de violetas? Hostia, que un cumpleaños ese día. Sí que coñecía esta canción, sí que a verdad que está chula, Iba a decir, non sei por que esto é unha chorrada. Iba a decir, es la Bebe de esa época. Bebe, Vale. artista Bebe. Sí, É que sí, esta sabes, canción sí. como é que me fixo gracia pensar, claro. Claro, daquela parece como é que está moi filtrada, ¿no? Ella se quejaba de que su marido, bueno, pues era un pouco así tal, e despois uns anos despois malo eres. Bueno, pues sí, home, nese aspecto vale, pode ser. Tonto eres. No se pega quen se quiere, no. ¿Sabes? Pues sí. Eu creo que tamén esta sección estaría ben aclarar que molaba dedicarlle a esta xente difunta, ¿no? Porque, claro, es unha cosa un pouco morbosa que estamos aquí falando. Gente muerta, gente fallecida. Pero sí, e entonces esta tamén tiña 27 anos. Sí. Non contei como foi o accidente.
Eu estuve imaginando Death Proof. Se alguén a viu. Non vi Death Proof, porque non me gusta Vale, ese bueno, director, pues- pero bueno. O rollo foi, iban nun SEA 124 e chocaron por detrás contra un carro de bueyes. Isto é verdade, non me estou inventando. Joder, e que un boi que atravesou aí o limpia parabrisas ou que? Non sei como foi o resto, non sei, pero Sí, bueno, foi... tampouco hai que ir ao detalle, sí. Nada, xa vamos aí por 40 minutos os dous últimos que son os meus dous favoritos, como en plan música. 1994, pegamos un salto aí de 20 anos, 1994. Xa te podes imaginar quen é. Creo que sí que sei quen é. Neste caso, Creo. di, AF. non sei quen queres dicir. No, é que non sei se tiña 27 Axel anos, Foley. igual- No, estaba pensando no verde, pero claro, igual non tiña 27, igual tiña 29. Estaba pensando en Antonio Flores. Ah. No, acabaron os españoles, puxen ese punto, pero non, Antonio Flores morreu moito máis vello, Vale. Perdón. Bueno, pois é un grupo moi... É o grupo número 1 dun xénero que din que incluso inventaron. Suicidouse, a diferencia de todos os de atrás, Vai. dun tiro na sien. Vale. Perdón, sí, xa sei que. Dígalo Na usted. 100, eu pensaba que fora na boca. Bueno, non fora como- vale, é verdade, perdón, na sien, bueno, na cabeza, non sei en que parte concreta, tampouco me preparei. Para a próxima prepararemos máis, tá? A ver, vou ler o informe policial, a ver que nos pode dicir. Sin máis, mentras Carlos colle unha Estrella Galicia en Londres e eu teño aquí unha Lef. No, Que Lef é o es- vaso, é unha 1009. Esas... Espera, o vaso... Lefe non é... É unha marca turca? Non, belga. É que é unha marca turca que se chama F. Vale, da igual. Hostia, non sei por que coño falamos desto. Dalle. Vale, O sea, que grupo, que persona é? Kurt Cobain, non? Sí, é o grupo líder de Kurt Cobain, líder do grupo Nirvana, números 1 do grunge. E vou poñer unha canción. Outra polémica. Outra polémica. Número 1 do grunge. Pa min. Pero Eh, ya, Martin Chains, tal... Bueno, xa, da igual, Pearl Jam. Bueno, Pearl Jam está ben, pero a mí mólame moito. A ver, vou cortar as risas para que non Por se certo, nos vaia. espera, unha cousa, por tanto, que non se salte, xa que estamos aí con brasa. Mackenzie, porque non vos enterastes, acaba de decir, non me gusta Tarantino. Tamén. Non lle gusta o Rolling. Bueno, Non lle reconozo gusta- non lle gusta que vin non unha lle peli de gusta Tarantino que me gustou fai pouco, pero bueno. Eso, pois que me gusta moito Nirvana. Bueno, houve na miña época adolescente gustaba máis. E encántame Smells Like Teen Spirit, que é a súa canción máis conocida por antonomasia e tal. Pero é unha canción que nunca me aburreu, eso que son de que me aburran as cancións, pero eso. Non quixen poñer esa, quixen poñer algo da MTV Unplugged porque teñen Pareceme un bo MTV Unplugged, porque volvemos ao que falábamos fai uns podcast, que non é un grupo que sea moi técnicamente, non son para nada prodigiosos, pero bueno, pois facían, non quero caer na redundancia de sempre, pero o que facían no ben. E sin máis dilación vou poñer The Man Who Sold the World. Non sei se pronunciei ben porque The Man Who Sold the sacasme do World. gallego e non sei. The Man Who Sold the World. The Man Who Sold the World. We passed upon the stairs, spoken walls and when, although I wasn't there, said I was his friend, which came as a surprise. I spoke into his eyes, I thought you died alone.
Vale, este vai ser o programa da polémica e o programa da discordia. O MTV Unplugged de Nirvana me parece do peor. O sea, dos peores Unplugged que vin en mi vida. O sea, é que unha banda que o Unplugged non lle queda ben. O sea, porque non... Claro, non fan unha maestría como facía, por exemplo, que tampouco é necesario, pero Eric Clapton. Tives o Unplugged de Eric Clapton e que reversiona, reconstruye as súas propias cancións. O sea, Leila, por exemplo. Xa, non sabes claro. decir si é mellor ou tal. Vale, xa sei que estou poñendo isto moi alto, É que pero... estamos falando de nivel musical, é o nivel musical de Nirvana. Aí, Va. veña, solta a puñeta aí. É bestial. Bueno, a ver, Dave Grohl levou batería, Xa, A mi- bueno, que para Dave que non o Grohl- sepa, Nirvana formados por Kurt Cobain, Chris Novoselic e Dave Grohl, que é o que di Carlos, que Dave Grohl posteriormente fundou un grupo que se chama Foo Fighters, que é moi conocido, no que Dave Grohl non toca a batería, a pesar de ser un bo batería. Canta e toca a guitarra. E creo que é o principal compositor. Sí, Songwriter e tal. Que bueno, claro, Kurt Cobain é o mérito tamén que lle meto. A ver, claro, ten un rollo chulo cantando. Sí. A ver, o sea, claro, sí que ten incluso, a ver, eu creo que hai unha persona que non lle guste, eu creo que hai que saber apreciar que obviamente algo de arte hai aí, pero bueno, sí, hombre, o que diste técnicamente no, o de sea, feito, é máis un creador, de feito odio tanto, claro, exacto. Odio tanto cando revistas prestigiosas como por exemplo a Rolling Stone fai unha lista sobre os 100 mellores guitarristas da historia, Kurt Cobain está octavo. Pero se Kurt Cobain Bueno, sabía o básico, o sea, sei o máis de guitarra que ele, eu non son guitarrista, toco guitarra, pero non son guitarrista. E non é por botarme flores, era un exemplo, pero é que non. a ver, a revista Rolling Stone creo que é máis unha revista que, bueno, xa, en fin. Eso xa di moito. A ver, claro, despois a ver, é que esas listas é como tamén cando fixemos o primer podcast e falamos de top emocional, claro, pero mellor guitarristas, pero con que tipo de criterio facemos o sea, guitarristas influintes que o seu sonido ou tal e cual influíron culturalmente. A ver, a mí me parece que de octavo ainda sigue estando moi arriba. Puf, é que Claro, octavo. obviamente quen fixo esa lista non é un guitarrista. Eso está claro, un guitarrista nunca hubiera posto que Kurt Cobain de octavo, ni de puta coña. Vamos. Eso cando ahora eso mellorou, pero eu teño visto vídeos de concertos de fai uns anos e cando había un solo enfocaban ao guitarra rítmico pensando que estaba facendo o solo, sabes? Xa. É unha Eso cousa pasa moi moito. rara, pero bueno. Pero eso, bueno. Pois nada, vamos a rematar xa. Vai dicir que Kurt Cobain, obviamente isto é un tema importante, é serio, vamos a apartarnos da coña por un momento, que é tiña moitos problemas de depresión, xa tiña unha actitud moi suicida, é por eso que algo típico que di a xente, se eres millonario non tes problemas. Créeme, eso non influe nada, unha enfermedade mental é algo moi grave, pode pasar a calquera, e ao mellor a nivel de depresión que está ese tipo de xente, mira, ten todo na vida, pero menos a felicidade. É así que nada, vamos pasar a última neste caso, xa nos 2000, en concreto no 2011, que supoño que saberás quen me refiro. Creo que sí. Se fixo unha película biográfica recentemente. Sí. AW. AW británica, a verdade é que Candem. quen non estea moi familiarizado con Amy Winehouse, que é da que vamos a falar agora, non só era a súa voz, porque hai moita xente que destaca pola voz tal, sino que era unha compositora da hostia, era moi traballadora na música, o que pasa que claro, a fama de juerguista, drogadita, comeu unha, pero realmente en directo, tive esos directos, si que hai algún que, bueno, hai algún que dá pena, con todos os meus respetos, pero aínda indo mal, é que me parece bestial algunhas cousas. Creou cada canción en tan pouco tempo que, bueno, se algo caracteriza esta lista é que 27 anos é moi poucos anos, porque xa eu teño 37 anos, o sea, levo 10 anos esta xente que morreu aí e non fixen nada para min, e eles xa eran estrellas nese momento. Entón vou poñer
unha ocasión en directo que ademais eso, que tiña moi bo directo, e non vou poñer as típicas Back to Black, que por exemplo é a miña favorita, ou Rehab ou unha cousa destas. Esta tamén é bastante conocida, pero é un directo que me mola bastante, que é You Know I'm No Good. Non sei se pronunciei ben. You know I'm no good. Bebendo un zumito. Meet you downstairs in the bar, your rolled up sleeves and your skull t-shirt. You said, what did you do with him today? He'll snuff me out like I was Tanqueray. 'Cause you're my fella, my guy. Tell me your Stella and fly. By the time I'm out the door, you tear me down like rock and roll. I cheated myself like I knew I would. I told you I was terrible. You know that I'm no good. Sí, mola. A mí ao principio dame rabia que me molara, pero que me mola. E creo que unha das cousas que tuvo esta tipa é que, a ver, o estilo de música que toca é como pasado de moda. É como que trouxo de moda de novo un estilo que era como de abuelos, sabes? Sí. O sea, sí, me acordo cando fora... Eu vira na tele cando fora o Rock in Rio en Madrid, non me acordo anos, que tocaran... Non sei, tocaran Metallica, non sei que, mas eu me acordo de velo pola tele daquela, e recordo de ver o seu directo, está guai. A ver, é que claro, ten unha voz moi chula para ese soul e tal. Ela vivía en Camden, creo que morreu aí. É verdad, non sei se é o mismo, eu que tiña entendido que ela morreu de síndrome de abstinencia. Vale, este era o dato que quería dar final para darlle un bo remate. Sí, aí pasou unha cousa. E esta é a teoría máis extendida, porque realmente se dixo ao principio, pero eso dixo a familia. Pero publicouse, o rollo foi que ela morreu o 23 de julio do 2011. E a causa oficial non se publicou. Simplemente a familia saleu e dixo que era por eso, porque deixara o alcohol, e o alcohol, que isto é verdad, o alcohol é unha cousa que podes morrer por deixala. É como os opioides podes morrer por deixalos, hai que deixar pouco a pouco. Pois o alcohol é igual. Si és alcohólico, obviamente, si estás no fin de semana e pois pola semana non bebes, non vas morrer tranquilo. Porque senón estaríamos todos mortos. Pero Sí. pero eso, si tes alcoholismo, si necesitas beber todos os días e tal, e paras de golpe, tes altas posibilidades de morrer. Bueno, pero que pasou? Que despois, meses despois, en outubro, saleu a autopsia oficial e tiña 416 miligramos de alcohol na sangre. Hostia. E no seu piso encontraron 3 botellas de vodka vacías esa noite. O sea que estímase que bebeu todo eso. Non se sabe se voluntariamente, se involuntariamente, porque eu creo que unha persona que bebe 3 botellas de vodka igual é voluntariamente. Como Pero involuntariamente. refiárome, voluntariamente claro que foi, pero refiárome si ao mellor era voume suicidar, porque beber 3 botellas de vodka vale. igual é preocupante, pero bueno, non sei. O sea, Aí vamos a entrar matarse en- bebendo. Matarse bebendo como Nicolas Cage en Living Las en Vegas. Las Vegas. ¿no? Sí, pues algo así. Bueno, pois é unha pena, pero sí, pero bueno, pois é o que hai. Hostia, que iba a decir? Sí, bueno, xa que estamos aí un pouco explícitos con cousas morbosas. Me acordo de o baixista de Guns N' Roses, que de feito velo e o sea, ti ves, a mí me flipa ver o aspecto dese fulano nos conciertos que tiñen dos 90 e tal, e agora, que é moitísimo máis maior, e agora parece máis saludable que daquela. O sea, daquela daba asco velo. E de feito, el comentaron, me acordo, bueno, aquí na universidade viñera a dar unha masterclass, bueno, que a masterclass basicamente foi unha entrevista.
Entón a xente escoitaba o que el dicía, non? El dixera que literalmente, o sea, que el se bebía eso, non sei se dicía unha botella de vodka ao día ou máis, e o seu estómago explotou. Ya. Literalmente. Que reventou o estómago. O sea, e desde aquela dis que se cuida bastante, sí. Xa, sí que hai moitos músicos. Hostia, mira, ti tes a camiseta de Black Label Society aí para que non nos este vendo, ten unha camiseta de Black Label Society, que é o grupo de Zakk Wylde, liderado por Zakk Wylde, e Zakk Wylde non, o sea, foi unha persona que reconoceu que tiña un problema co alcoholismo e deixou, e agora non bebe desde fai moitos anos, é unha persona super saludable. Moito máis que antes. Ainda Pero que el deixou- quizás non estaba sí. tan desfasado como o baixista de Guns N' Roses, pero bueno. Pero o raro do asunto pero ti sabes por qué, o sea, porque el creo, a ver, igual me equivoco aquí, pero creo que xa vi un par de entrevistas el incluso explicando porque el No, no non 2007 ou 2008 el tuvo unha embolia. Entón, o curioso é que lle dixo, o sea, despois desa embolia xa tiña cero alcohol, lle dixeron, non podes tal, pero dis que o doutor dixolle que é que ahora non me acordo se hai algún médico por aí que, que explique. Pero el dixera que o doutor lle dixo que de alguna maneira o bebero salvoulle a vida porque é que non me acordo como fora o rollo, pero porque o alcohol non sei que efecto produjo que bueno, que neste caso como que lle axudou, bueno, é que creo que tuvo unha embolia, engrisaron e despois tuvo outra. Bueno, que por certo que se me corrijan, o sea, porque embolia é, claro, pulmonar, ¿no? Sí, porque fora pulmonar. Claro, ictus é do cerebro, ¿no? Despois infarto é do corazón e embolia é algo pulmonar, ¿no? Creo que vai así o rollo. Bueno, el eso, pasoulle eso. Entonces, Aitor, claro, necesitamos a túa axuda. É verdad, pero bueno, el creo que nunca tomou así drogas destas. No, por eso eu cocaína, tal. Creo, o sea, bueno, non sei, eu non coñezo a súa puta vida, obviamente, pero me sona que sempre foi un tipo de Como que non, creo home, si sabes toda a súa puta vida? Claro que sabes toda a súa puta vida. claro, sí, ojalá, pero creo que creo que nunha entrevista dixo que el todos os días da súa vida bebera cerveza. Todos os días. Xa lle mollaban Pero- o chupete e todo. A ver, é de origen irlandés. Venga, outro colectivo. Veña, un colectivo aí tamén que... Por suerte non nos coitan os irlandeses. Que por certo, bueno, xa vamos a rematar, non sei se queres añadir algo. No. Eu vou facer un inciso aquí. Que bueno, como é o primeiro podcast que facemos, É o primeiro no podcast que facemos. no que está, non me deixaste rematar. No que está publicado o anterior, que o anterior foi o de Son mellor que a ti, o capítulo número 11. No que, por certo, temos bastantes comentarios gracias a xente que nos comenta, que basicamente son os nosos amigos. Pero moitas gracias. E teño que dicir que, se vos fijastes, teño aquí casi a tope. Se vos fijastedes, non saltou o copyright e iso que había temas moi conocidos. Por qué? Porque só estaban vetados nun país. E era en Bielorrusia. E de repente o vídeo con menos reproduccións. Entón se dixo, mira, todos os nosos suscriptores son de Bielorrusia. Non lo creo. É increíble. É Interesante increíble. conclusión. Bielorrusos. Bueno. Os queremos. Eso, sin máis dilación, levamos 59 minutos, 50 segundos, 51 segundos. Así que vamos a ir. Espero que vos gustar este capítulo. Sei que estivemos bromeando bastante, que falábamos de mortes, pero bueno, era para poñer un pouco de... que si nos volvemos tristes, igual vos dan ganas de chorar. Así que vémonos xa no próximo capítulo, compañeiro, amigo Carlos. Amigo Adiós. Mackenzie. Non sei cando nos volveremos a ver. Adiós, le pido. Siguiente capítulo sobre Juanes. Hai que poñer o título, non me acordaba. O título, pues... Hoxe andamos a hostias. Pues é que se presta moito o día dos difuntos. Poñemos un andamos a ramito de hostias. violetas envenenadas. Hostia, que poético, ¿no? Un ramito de violetas envenenadas. No, porque aí xa spoileramos un ramito de violetas, non pode ser. Cal foi outro que dixeches? Hostia, pobre Kensi, está aí tosendo... Non dixen ningún. Sei que antes falamos de algo, pero
No medio do podcast temos que O ver. día da discordia, pero claro, no, vai sobre as mortes e tal, pois non sei. Poñémoslle Descanse en paz. Ou RIP. No, é que gústame, pero ao mesmo tempo é que parece é humor negro. Bueno, vale, sí, descansen en paz. Descansen en paz. Descansen en paz. Vale, descansen en paz. A la una. Sí. Vale, pues xa está. Adjudicado. Descansen. Bueno, pues nada, xente. Xa nos pasamos da hora. Depois levo broncas porque os podcasts son moi largos. Sí, nos van de papelos. Pues nada, Carlos, vémonos no próximo, vale? Veñalo, Xentiña, queremos chao. vos. Chao.